Se comparecemos públicamente, en primeiro lugar, para denunciar a política de recortes no gasto social que practica o señor Feijóo. Ese señor Feijóo que día tras día nega que exista recorte no gasto social. Bueno, hoxe vamos a denunciar concrecións dese recorte. En segundo lugar, para instar a Xunta de Galiza a que reconsidere esa decisión de recortar o gasto, ¿no? A decisión de recorte no gasto social non solamente afecta claramente ou pon en risco que moitas persoas desfavorecidas sigan recibindo atención, en segundo lugar, pon en risco certa perda de postos de traballo, polo tanto, o aumento do paro, e aínda por riba, imputa debe dos concellos galegos, non? En esencia final, a Xunta se esconde e os concellos acaban sufrindo as consecuencias das súas decisións. Hai que decir tamén, por decirlo de alguna maneira, que Feijóo, ademais, recorta as axudas a traición. A traición. Os concellos, os nosos concellos, os demais tamén, efectivamente, efectuaron un determinado gasto en función dunha previsión de ingresos que iba a aportar a Xunta. E cando estamos finalizando o ano, este aquí que a Xunta, pois, retrae, recorta esos ingresos previstos, pois nunha cantidade moi sustancial. E moi sustancial, sobre todo, para concellos pequenos. Dende logo, instamos, o Bloque Nacionalista Galego insta o señor Feijóo a deixar sin efecto o recorte previsto en esta materia. Por suposto, intentaremos corregir isto para os vindeiros orzamentos, enmendando os orzamentos do 2012, pero para sair, para dar resposta á necesidade actual, que deixe sin efecto este recorte. E que non se xustifique, que non se xustifique en que se o Goberno Central tamén reduciu a partida. Porque se a Xunta non é capaz, efectivamente, a través de sucesivos recortes en todas as áreas, de manter aproximadamente 2,5 millóns que lle recorta o Goberno do Estado para dar resposta ao do país, mal vamos. O recorte que se estima, falando con todos os alcaldes, non só do Bloque, sino isto é a nivel xeral, o que pasa é que os dos outros partidos dá a impresión de que non están accedendo, é en torno ao 70%. Non? O plan concertado, sabedes que engloba varios capítulos, e no que a prestación básica, que non son as persoas que teñen dependencia valorada, estáse chegando incluso a algúns extremos de o 90% que estaba orzamentado e previsto de executar nos concellos, lóxicamente non podes facer frente a ese recorte que é sustancial. Non? A débeda global, é dicir, a débeda global será en función dos orzamentos que tiña e tería cada concello, pero hai uns cuantos millóns de euros adicionais por enriba da mesa dos 2,5 millóns que recortou agora a Consellería de Traballo e Benestar. Non? No caso concreto noso, pois vamos encontrarnos con un déficit probablemente de uns 12.000 euros. Quero dicir, en un concello que temos 1.000 habitantes e estamos atendendo a preto de 35 persoas na axuda no fogar, máis o centro de día e outras necesidades que tes de programas diversos, non? Que xa está pagado e comprometido. É dicir, e se non ingresamos, é unha débeda que temos que asumir e pagar, lóxicamente, non? Pero estamos a falar dos servicios sociais básicos, non estamos a falar dunha atención especializada ni en centro de día ni no outro ámbito, sino no que poden ser programas, como xa explicou Xan, de atención ás persoas que teñen algún tipo de dificultade pois para ter autonomía familiar na casa e teñen unha axuda para facer labores domésticas, programas de atención a colectivos especializados como os ciganos, outras persoas en situación de emerxencia social. Estamos a falar deses servicios sociais básicos, non estamos a falar de ninguna atención especializada, super
especializada, por lo tanto, é aí onde se produce ese recorte. Cantidades que en concellos como Manzaneda pasan de 18, 20 mil euros a 3 mil, e concellos como Vilar de Santos, que acaba de explicar tamén desas reduccións significativas, en Adriz 25 mil euros, e eso significa que nos as 8 persoas que temos contratadas, por exemplo, para atender ese servicio, que xa temos ese gasto comprometido nesa atención, vamos ter que facernos frente a ese gasto do propio concello, e é aí onde, como digo, é máis sangrante a situación.